Nosotros queremos expresar brevemente que se este goberno da Xunta non entende que as mentiras teñen patas curtas, que ya sabemos como a cada paso que dan retroceden un. Non nos importan as súas tácticas, a nosa estrategia é continuar a loita porque nunca nos deixaron enganar polas súas palabras baleiras. Dixeron que o archivaran, nos dixemos que o enterrasen. Dixeron que o deixasen caducar, nos dixemos que o rematasen. Non son conscientes de que están ante un pobo experto e con ganas de loitar. Dixeron que o problema estaba na planificación eléctrica do Estado español. A empresa di que ten a solución na súa propia planta de coxeneración. Nos dicimos, iso ya estaba escrito en marzo de 2024. Todos o sabíamos. ¿Por qué aceptar como novo algo que ya era viejo? Seguimos porque somos cautelosos y mantenemos la lucha contra el engaño. Seguimos con la campaña de sinaturas. Necesitamos que todos y todas exixan y rechacen do proyecto con la firma de la denegación. Nada máis servirá, o expediente es una broma. Fora xa, al trinón. Fondo. E estamos tocando fondo coa pasividade absoluta da Xunta de Galicia que ten todas as competencias. Queremos deixar claro que os convenios que está propoñendo propagandísticamente a conselleira cofradía tras cofradía son convenios indignos que o que fan é un escalón máis, un chanzo máis para ir baixando na precariedade e para que a xente vaya abandonando o mar. Estamos ante o escenario perfecto do cambio de modelo productivo e a Xunta quere ese cambio. Cos seus feitos está dicíndonos nós non queremos que perdure, que aguante a Ría de Arousa. Nós queremos que as concesións que hoxe están nas mans das cofradías de pescadores pasen a multinacionais que son amigas nosas e que van a conseguir unha produción moito máis elevada, aínda que sexan aguas de menor calidade. E iso queremos denuncialo porque todos os feitos sinalan ese camiño. A partires de que o Partido Popular se negou a declarar de interese xeral as actividades tradicionais do mar en toda Galicia, a partir dese momento estivo claro cal era o rumbo da Xunta de Galicia. Mudar o modelo productivo. Eliminar, deixar que morra o tradicional e sustituílo pola acuicultura industrial, que todos sabemos o que significa. Significa contaminación, significa poucos postos de traballo, significa que a riqueza se vaya para fora, porque son a maioría capital foráneo, etcétera, etcétera, etcétera. Por eso, ante esta situación, só nos queda manifestarnos. Por eso nos imos a manifestar por terra e por mar. Este é o mapa de como se van a ubicar os barcos no Porto do Sufre o día, polo vento, o día da manifestación. Vedes claramente donde é o punto de encontro, arriba con cruces vermellas e logo un espacio pues, ocre, creo, ocre oscuro, marrón, as cores non é o meu forte, que é onde van a estar os da cuarta lista, ou seja, os barcos bateiros, e diante os barcos de marisqueo a flote. Pretendemos conseguir que haxa tantos barcos como o Día da Pobra, ¿vale? A pesar de contar con menos barcos legalmente con rol para poder acudir, porque como xa sabedes, o 90% dos barcos de marisqueo a flote teñen o rol entregado en capitanía e non poden desplazarse. De acordo? A pesar deso, o noso objetivo da Ría é manifestar o seu malestar diante desta situación, por eso convocamos esta manifestación unitaria con esta manifestación de barcos que vai a acompañar a concentración que se vai producir aquí no Porto do Sufre en a manifestación que sae desde o Bao en a entrada da Illa de Arousa. E agora vou pasar a palabra e perdoade pola cantidad de tempo. E veño representando a plataforma veciñal
Minatouro Pino non. Se a estas alturas a fábrica de Altri non está a funcionar e se non se reabriu a mina de cobre de Touro ou Pino, non é porque haxa razóns para rexeitar estes proxectos, que as hai todas, como levamos anos demostrando coa razón das nosas alegacións que desmontan con argumentos técnicos e científicos. Se a estas alturas non hai mina e non hai Altri, é pola forza de todo un pobo e é a presión aos nosos gobernantes que exerceu durante anos a población directamente afectada e gran parte da ciudadanía e da opinión pública galegas. Foi isto o que obrigou a actual Xunta de Galicia a retrasar, de momento, estas concesións que estragarían a conca dunha das arterias hídricas fundamentais de Galicia e feriría de morte a toda a ría da Ourosa. Esta ameaza que mobilizou a unha ciudadanía moi consciente de que tanto a conca da Ulla como as rías galegas son o corazón medioambiental, paisaxístico, económico e decisivo para a saúde e calidade de vida de toda a poboación de Galicia. E falo de retrasar de momento estes proxectos porque tamén a estas alturas nin as empresas depredadoras renunciaron ás súas agresións nin a Xunta de Galicia fixo outra cousa que dar largas, arquivando, que non rexeitando definitivamente, o proxecto de Altri e adoptando resolucións trucadas que permiten a Cobre de San Rafael manter viva a tramitación do seu proxecto de reapertura. Quere dicir isto que se non nos movemos, se non mantemos a presión coas nosas movilizacións, se chegamos a creer nos paxariños preñados das súas maniobras tortuosas, tanto as empresas depredadoras como a actual Xunta de Galicia non dubidarán en levar adiante os seus proxectos de apropiarse indebidamente dos nosos bens persoais e colectivos máis preciados, como os nosos ríos, as nosas fontes, os nosos montes, os nosos agros, o noso medio ambiente, o noso mar, a nosa saúde, a nosa economía, a nosa calidade de vida, tanto para nós como para as xeracións futuras. Por iso, que escoiten ben os que gobernan e as empresas que queren gobernar impoñendo esta miseria. Que aquí seguimos, que non nos van derrotar, porque non imos calar nen imos resignarnos. Que escoiten ben, pero non nos van cansar. Imos aguantar o envite porque neso nos xogamos o modo de vida e o futuro. O día 14 o domingo que ven, que non falte ninguén á illa, porque imos seguir exercendo toda esta presión tan necesaria para exconxuntar esta dura ameaza para todos nós e o noso país. Ameaza que xa está durando demasiado. Grazas. Unha vez, deste hai máis de 90 anos, dúas damas saíron de Ribeira con este vento, con vento norte. Eran as festas de enero. E o vento iba a máis. Non había daquela como hai agora o Wimburu, que che pedía o vento que facía. Saíron de Ribeira con toda a vela. E ao chegar á altura de Rúa, unha delas decideu, o vento foi a máis, e decideu recortar vela, o que lle chaman a risar vela. Iban as dúas xuntas. Cando esa estaba ca vela abaixo, a outra pasou con toda a vela e dixo yo que estaba recollendo vela. Vamos a risar, que isto temos un temporal que vai a ir a máis. E da outra embarcación oeuse: patrón, nós que facemos? E unha voz dixo: deixa ir. E deixa ir non chegou a terra, nunca se supo máis dele. Con isto quero vos poñer en plano o que está pasando con esta ría. Naqueles tempos había quinteiros en terra, non iba tanta merda ao mar. As merda, pois, é a palabra que ten, non ten. E daquela para cá melloráronse moitas cousas. Pois sí, deberían mellorarse, pero non o fixeron. Europa dou cartos para depuradoras e meteron emisarios. Dou cartos para controlar as augas. E a xente sigue cobrando eses cartos, pero non fai o seu traballo. Augas de Galicia non fai o seu traballo. As empresas que usan, utilizan e degradan a agua e a volcan no río e a volcan na ría,
non fan o seu traballo. Ti non podes poñer un polígono industrial que leva alimentos, talleres, químicos, cunha sola depuradora. Non pode haber polígonos industriales feitos de ahora mismo sin unha garantía de depuración total. E iso todo que no come, que no papa. Pois eso papo todo a ría da Arousa. Recollemos de todos os sitios sulfatos, de todas as industrias que tanto queremos nós, que hai industrias e que hai traballo. Parece-nos moi ben, pero que teñan e que sean conscientes que a auga que collen é limpa e non poden botar merda. Hai que mirar de depurala o máximo posible. Non pode ser que dentro de 15 ou 20 anos, cando esta ría, ao mellor, se estea morta, eses que van a vir con xaulas non van a ter agua limpa. Esas empresas que fan alimentos non van a ter agua limpa para limpar os seus envases e as súas fábricas. Eu pido desde aquí un respeto á auga. A auga é vital, é de nosa. E só pido unha cousa que é de lei, que fajan o seu traballo, os políticos responsables, que fajan o seu traballo, porque están cobrando e non fan o seu traballo. Non coidan de nós, da nosa salud, do noso medio ambiente, non o fan e o cobran. E a auga de Galicia máis que nadie, cando lle mandan facer un recoñecimento das aguas dunha empresa, non poden mirar para outro lado. E as empresas, se queren estar aquí e usar o noso, teñen que respetar o noso, a nosa auga. Non falo máis que me canto moito. Pero de todas,